Ben, como xa creo que tiñamos anunciado, este ano vaise facer bianual, para reforzar, digamos, a posibilidade de que os concellos aceleren as súas actuacións e sirvan de motor, non, para a recuperación, non? Xunto co REACPON e todo, vamos, todas as medidas que se foron adoptando. Isto vai ir ao pleno deste mes, o sea que, aunque é 22, 23, os concellos xa van ter a súa asignación e saber condicións que están xa dentro deste ano, e, por lo tanto, xa poden empezar a tramitar. E, dicíamos outro día, no pleno dos orzamentos, que o máis importante que tiñan, vamos, da aprobación deses orzamentos era que os concellos podían ter en tempo e forma os seus recursos. E que pode parecer algo non especialmente noticioso nin relevante, pero que despois tradúcese na posibilidade de facer as actuacións en tempo e forma. Grazas a que outro día aprobamos os orzamentos, con a votación en contra difícil de entender do PP, pois hoxe podemos presentar este plan que vai ir ao pleno, que se vai aprobar, que lle vai permitir aos concellos pois vamos, arrancar cas actuacións que eles entendan, non? Que nos respetamos a autonomía dos concellos, por lo tanto, elixirán as que lle conveñen. Eu quería facer, vou ser breve, dúas consideracións. Este plan se vaise a 73,5 millóns, contando os 2 anos. A Diputación ten o orzamento que ten. É un esforzo que en comparación ao que, vamos, o orzamento que temos, e para facerse unha idea, a Diputación ten un 1,51% dos orzamentos que ten a Xunta. Se a Xunta fixera o mismo esforzo de transferencia aos concellos, estaríamos falando dun plan de 4.867 millóns. Digo para que se faga unha idea dun orzamento de 11.000, estamos falando que ten a Xunta, estamos falando dun esforzo de Diputación elevadísimo. Xa sei que hai despois, bueno, cada un ten as súas funcións, o que sexa, pero estamos falando dun esforzo descomunal, porque é o orzamento da Diputación. E, en segundo lugar, quero dar algunhas cifras, porque este plan ten tal potencia á hora de correxir os desequilibrios territoriais que non hai ningún plan, sexa, bueno, os propios concellos xa non, pero sexa da Xunta, sexa do Estado, sexa da Unión Europea, que faga un esforzo tan grande para, digamos, correxir ou fomentar ou mellorar as condicións de vida nos concellos, digamos, máis rurais ou nos concellos que teñen menos dinámica económica e social. Non hai ningún. Quedou algunhas cifras. Neste plan en concreto, no que estamos presentando hoxe, os concellos de menos de 10.000 habitantes, que en xeral son os, bueno, os máis, non, os máis rurais que teñen tal, lévanse 202 euros por habitante. Non, é unha división do que hai aí. 202. Os concellos de entre 10 e 20.000 lévanse 116. Os concellos entre 20 e 50 lévanse 86 euros por habitante, estou redondeando, para non dar por cifras. E os concellos de máis de 50.000, o sea, Pontevedra e Vigo, levan, non chega a 27 euros por habitante. Repito, 202, por menos de 10.000, 116 euros por habitante, os entre 10 e 20, 86 os de menos, os de 20, entre 20 e 50, e 27 os de máis de 50. E non hai ningún plan, nin na Unión Europea, nin dos fondos Next Generation, nin do Estado, que faga un esforzo deste calibre. Deste calibre. Bueno, podíamos, bueno, en acumulado igual, no acumulado non dos 6 anos, pois estamos igual, quer dicir, os de menos de 10.000 habitantes andan en 922, que dicía? No, yo digo que pasen para que. Non. Non está aí, non está aí. Ese, A de baixo. pero non aparece, Non, claro, aparece o total. Sí, o sea, sí. Como, bueno, mírese como se mire, que se dividir por habitante, pero aí os de menos teñen de población non teñen máis os de menos 10.000 que os de 20 50, e levan máis do doble uns, o sea, está clarísimo. Quer dicir, estáse facendo un esforzo que, caso de ter que deixarse alguén, sería os que teñen máis, non, os que teñen máis poboación, porque non é unha pequena corrección a favor dos concellos, digamos, máis dispersos, máis rurais, o que sea, non? É unha corrección fortísima que creemos que se merece, creemos que sinceramente, por lo tanto, o estamos aplicando, vamos, e levan anos, que poden os concellos eses ter uns servizos que creo que se merecen máis. Eu xa remato, se alguén quere, a mí non me gusta facer ensalada de cifras e que despois son as cifras cargas o demo, canto menos máis, pois mellor só repetir esas tres ideas. Un, que vamos en tempo e forma a facilitar a vida aos concellos tendo os datos, gracias a que aprobamos os orzamentos. Dous, que é un esforzo para esta Diputación inmenso, que moi dificilmente ningunha outra diputación, non digamos xa a Xunta ou o Estado ten fai nin ten feito, non? E tres, que fan un esforzo enorme de corrección de desequilibrios territoriais. Bueno, para non repetirme, como decía o vicepresidente, 73,5 millóns de euros, 43 millóns corresponden ao Plan Concellos do 22 e 30,5 que van a ter disponibilidade os concellos para poder usar e que solamente é a liña 1 do 23. O sea, os concellos van a poder usar todo o Plan Concellos do 22, as tres liñas, e van poder sumar a liña 1 do 23, como contaba. Como vostedes recordarán, o Plan Concellos ten tres liñas: a liña 1 de investimentos, a liña 2 de amortización e pagamento de débeda de gastos e a liña 3 que é para permitir que os concellos poidan contratar a persoal para garantir servicios. Recordarán que sempre lles comento que Montoro, sí, Montoro, aprobou unha norma onde cando se amortizaba persoal, logo non se podía repoñer, e claro, eso significou un drama para os concellos, para todos, pero particularmente para os pequenos, que cando se amortizaban as prazas, pois logo quedaban sin cubrir os servicios, e claro, sin persoal é imposible cubrir os servicios, por lo tanto, por eso existe esa liña 3. Como sempre, a liña 2 está dotada con 3 millóns de euros, no 22, a liña 3 con 9,5 millóns, en este caso, la liña 1 hai que sumarlle a liña 1 do 42 máis a do, perdón, do 22 ao 23, por lo tanto, van a poder dispoñer os concellos de 61 millóns de euros para inversións este ano. Daba cifras o vicepresidente, a min me parece que as porcentaxes falan por si mesmas, pero aí poden vostedes ver en ese gráfico claramente, non? Como os concellos de 1 a 10.000 habitantes van a recibir neste plan Concellos 22-23 máis de 33 millóns de euros, os de 10.000 a 20.000 23,3 millóns de euros e os de entre 20.000 e 50.000 17 millóns de euros. Por lo tanto, quedan claras nesas cifras e nas porcentaxes de inversión por habitante que son os concellos pequenos os que levan máis recursos. Isto que fai? Desbaratar o mantra de mentiras. E eu non vou a decir que faltan a verdade, vou a decir que minten do Partido Popular, que aínda no debate de orzamento venres pasado decían que abandonábamos aos concellos pequenos. Aí o teñen, aí o teñen. Pero claro, si sumamos Os concellos entre 1 e 20.000 habitantes poden ver vostedes que estamos a falar de 56 millóns de habitantes frente a 17. Por lo tanto, está claro que esta administración financia moito máis a os concellos máis pequenos. Está claro, os datos non minten. Os datos non minten, estes son os datos. Por lo tanto, espero que nunca máis o Partido Popular diga estas mentiras de que abandonamos os pequeños e que cando digan vostedes saiban que están mentindo. Pero claro, si vamos ao acumulado durante estes anos, dende o 16 ata o 23, ven vostedes aí que nos de 1 a 10.000 temos investido 150,5 millóns. Se dice rápido, eh? 150,5 millóns. Nos de 10.000 a 20.000, 106 millóns, se dice rápido, eh? E nos de 20 a 50 millóns, 70,6. Sin embargo, en Vigo e Pontevedra, dende o 16 ata o 23, 56 millóns de euros. Por lo tanto, queda claro. E se as cifras que daba o vicepresidente sobre porcentaxe por habitantes son estratosféricas, neste plan, en todos os anteriores, se facemos o acumulado, pois os de 1 a 10.000 recibiron 922 euros por habitante, os concellos de 10.000 a 20.000, 527,44, os de 20.000 a 50.000, 351,26 euros por habitante e Vigo e Pontevedra 148,67. Si temos en conta o acumulado, pois está claro, verdad? 148 frente a 922. Onde inviste máis a Deputación de Pontevedra? Pois é evidente, nos concellos máis pequenos. Nestes anos do 16 a o 22-23, os de 0 a 20.000, 256,5 millóns de euros. Só do Plan Concellos. Isto só é do Plan Concellos. Aquí non están as infraestructuras, non están as políticas medioambientais, non están as políticas sociais, non están as políticas de igualdade, etcétera, etcétera. Solo de Plan Concellos. E ben, na seguinte aparece, non, o total este ano 73,5 e nos concellos que van de 1 a 50.000, 327,2 millóns de euros. Vamos, investidos solo de Plan Concellos. Como ven vostedes aí tamén, porque eu creo que é importante, para que serviron estes recursos? Pois na liña de obras e investimentos, na liña 1, 2.623 obras. 2.623 obras, que son 878 viais e senderos. Yo vou a enviar isto, eh? 440 actuacións en edificios municipais, 316 obras de abastecemento e saneamento. Recordan eso que di a Xunta de que teñen que aprobar unha lei integral do auga porque as deputacións non cumprimos coas nosas competencias de financiar abastecementos e saneamentos nos concellos de menos de 20.000 habitantes? 316 obras de abastecemento e saneamento, e así, que non as vou a repetir porque senón se fai interminable, non? Pero lles imos enviar isto para que teñan os datos. Na liña 2 de amortización e actividades, aquí hai de todo, non pago de débedas, de amortización, pero tamén hai actividades culturais, deportivas, etcétera, etcétera, que financian os concellos, 1.318 actividades, e coa liña de emprego creáronse 6.075 empregos. Logo, pasamos a comarcas. Na comarca de Deza e Tabeirós Terra de Montes vai haber unha inversión do Plan Concellos 22-23 de 11,24 millóns de euros. E aí teñen vostedes todas as tablas de canto recibiron no 21 e canto van a poder dispoñer con este 22-23. Na seguinte, comarca de O Salnés e de Caldas van a recibir unha inversión do Plan Concellos, só do Plan Concellos, 14,41 millóns de euros 22-23, e teñen tamén aí que concellos van a recibir, canto van a recibir, canto recibiron no 21 e canto van a poder dispoñer no 22-23. Exactamente igual na comarca de Pontevedra, 12,73 millóns de euros, exactamente o mismo. Canto puideron investir no 21 e canto van a poder investir no 22-23. No Morrazo, 5,08, Cangas, Moaña e Bueu, e tamén cos datos de canto no 21 e canto van a poder dispoñer no 22-23. Na comarca de Vigo, 14,05, aparecen tamén aí os concellos, canto puideron dispoñer no 21, canto van a poder dispoñer no 22-23. No Baixo Miño, 7,11 millóns de euros, canto dispoñeron no 21, cantos recursos van a poder usar no 22-23, exactamente igual en Condado Paradanta, 8,84 millóns de euros. En definitiva, o Plan Concellos é o instrumento máis potente que amosa a complicidade, que amosa unha forma xusta de gobernar, con repartos equilibrados, que permite garantir dereitos e servicios en todos os concellos, particularmente nos de menos de 20.000 habitantes, aínda que facendo un esforzo extraordinario tamén nos concellos de 20 a 50.000 habitantes. Por eso, os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular non é que estean contentos, es que dan chimpos de alegría. Dan chimpos de alegría. Nunca pensaran que poideran ter esta inxente cantidad de recursos á súa disposición. Realmente somos a administración aliada dos concellos. Os números falan por sí mesmos, sin ningunha dúbida. Polo tanto, espero que vostedes, que ahora ven aí os números, vexan que o que estamos a decir o vicepresidente máis eu é absolutamente obxectivo, que o Partido Popular mente. Por certo, estaban encantados co outras formas de distribuir os recursos en épocas pasadas, que eran a dedo, 20 millóns de libre disposición, sin criterios obxectivos, e, dende logo, estes números nunca foron soñados polos alcaldes e alcaldesas. De feito, querido vicepresidente, deume pena porque recibín unha carta dun alcalde despois de rematar o pleno de orzamentos, no que non sei que cousas decía a oposición, bueno, decir non decía nada porque non tiña nada que decir. A carta nos felicitaba por o plan Reacpón. Decía que íamos a cumplir cun dos grandes soños do seu pobo e que quería que fóramos a visitar o que van ali a facer. Foi unha pena porque recibín a 1:30. Porque se non ia a darlle lectura ali. Era un alcalde do Partido Popular, evidentemente. Era un alcalde do Partido Popular, evidentemente, que mañán saben vostedes que imos presentarlle aos alcaldes e alcaldesas o Reacpón e a contestarlle a todas as preguntas, as posibles dúbidas que poidan ter. Así que os números falan por sí mesmos. O algodón non engaña. Algunha pregunta sobre esta cuestión ou outras? Pois lles pasamos o PowerPoint para que teñan os datos. Moitas grazas.